Buenos días a todos y a todas. La verdad es que hoy no tenía muy claro por dónde empezar ante esta repetida comparecencia de la consellera, pero voy a empezar por algo que creo que de suma gravedad. O primero, yo voy a reconocer a la consellera que ten valentía, que ten arrojo, que ten descaro, pero sobre todo que ten osadía. Porque vostede que non veo aquí todavía dar conta desa suposta implicación na trama de corrupción dos cursos de formación, venose a falar dun plan de emprego e de activación de emprego que basicamente consiste en dar dinheiro para cursos e non explica como o Diario Oficial de Galicia de este venres contempla unha resolución polo que a Xunta de Galicia vai a pagar a unha empresa que se chama Zetanet, creo que sabemos de que estamos a falar, pois por dous cursos, un de 67.000 euros e outro de 47.000 euros, un total de 114.000 euros. Coa que está caendo, cos bolsos que reciben as conselleiras de empresas corruptas, vostede ven hoxe aquí a falar que a solución é a empregabilidade a través da formación, pero vostede sigue co boletín oficial, co Diario Oficial de Galicia, entregando dinheiros a unha trama supostamente corrupta. Debería de primeiro explicar esa cuestión. Como é posible que coa que está caendo, con todo o que ten que resolverse dese sumario dos conseguidores amigos do señor Feijó, vostede permita que se siga entregando 20 millóns de pesetas a unha empresa que está inmersa nunha trama? Debería de explicar, salvo que continúen as visitas e as dormidas donde está o goberno. Si non é así, alguén deberá explicar con luz e taquígrafos como é posible que vostedes non comparecen aquí para dar explicacións cumpridas desa situación e sigan utilizando dinheiro público para darlo a unha empresa que supostamente malversou fondos públicos da formación dos desempregados e desempregadas deste país. Dende logo, para nós é un problema que vostede debe de resolver e explicar. Si non é capaz de explicarlo, vostede debería de marcharse. Debería de marcharse primeiro pola súa implicación nesta trama e, en segundo lugar, pola súa incapacidade manifesta para solventar os problemas de empregabilidade neste país. E vostede é autocomplacente no discurso. É tanto así que non se molesta ninguén cambiar. En febreiro ou marzo toca vir aquí a presentar un plan de emprego. Todos os anos. En febreiro ou marzo vostede ven aquí a presentar un plan de emprego. A última vez que vostede veu aquí a presentar un plan de emprego utilizou prácticamente a mesma entradiña que utilizou hoxe. Para eso están nos diarios de sesións. E como é posible que vostede nos veña vender aquí as mesmas bondades que nos vendeu ano pasado cando as cifras demostran que esas bondades son absolutamente mentira? Que o goberno do Partido Popular en Galicia e vostede personalmente é incapaz de solventar o problema de emprego que temos neste país. E o desminte as cifras e a realidade. As cifras son as que son. As cifras son absolutamente evidentes. Desde que vostedes tomaron o goberno, se perderon 65.000 afiliacións á Seguridade Social neste país. Desde que vostedes tomaron o goberno, no último ano, desde setembro, continuamente incrementanse os desempregados inscritos nas listas de desemprego. Pero que, ademais, vostedes cando maquillan unha cifra de desemprego que non dicen é que moito máis o fluxo de persoas que emigran de Galicia que as que saen das listas do desemprego. Por tanto, son un fracaso en términos de emprego para este país. E deberían, por lo menos, cumplir co que dicen. Porque, desde logo, é moi dificilmente explicable que vostedes veñan aquí fai un ano ou anteriormente a decir que van a evaluar os programas e sigan sin dar as cifras e os datos de utilización. Lle vou a explicar. No 2014 anunciou un programa de 100 millóns para este programa de emprego. E eses datos dicía vostede que iban a avaliar. Onde están? Onde están os 25.000 persoas que dicía vostede que se iban a beneficiar desta situación? Pero no 2012 vostede anunciou 44 millóns e 44.000 novos empleos. No 2012 tivo descaro de aquí vir a dicir que iba a crear 40.000 postos de traballo. Donde están os 44.000 postos de traballo do 2012? En enero de 2009 presentaban vostedes o primeiro plan integral de emprego de Galicia, que tamén iban a avaliar e poner encima da mesa os resultados. Cales son os resultados? 65.000 afiliados menos a nivel social. No 2008 anunciaban 18 millóns de euros para emprego a mulleres. Decían que esos 18 millóns de euros iban a significar 40.000 empregos femeninos. A día de hoxe, temos máis mulleres na lista dos empregos que cando vostedes tomaron o goberno. Por tanto, vostedes son o que son, incapaces de mudar unha política errónea en fomento de emprego.
Porque o anuncio de hoxe se basea en tres cuestións fundamentais que non xa desmentimos unha e outra vez. Un modelo errado non se pode continuar prorrogando o tempo porque a realidade é que non dá solución aos problemas deste país. Pero non só iso. Vostedes foron capaces de arrebatarlle os parados do conxunto de Estado 5.500 millóns de euros das súas prestacións de desemprego. É dicir, o maior recorte social da historia democrática deste país se produce nas prestacións de desemprego. 5.500 millóns de euros que vostedes retiran das prestacións por desemprego. E despois nos venden unha esmola de 426 euros para aqueles parados que teñen que cumplir uns requisitos absolutamente imposibles e que significan que en Galicia, sabes cantas persoas en Galicia se pudieron beneficiar desta axuda de 426 euros? O 1% dos parados sin ninguna prestación. O 1% dos parados sin ninguna prestación puderon acollerse a esta realidade. ¿Sabe vostede que significou? Primeiro, a indecencia dun presidente do goberno que en decembro decía que había incrementado o paro porque a xente se apuntaba para cobrar esta prestación. Un goberno que enviase un goberno indecente e ese gobernante debería de marchar. Pero que ademais ese anuncio provocou o colapso das oficinas de desemprego. Provocou que decenas de miles de galegos non estén cobrando a súa prestación polo colapso que significou este anuncio. Un colapso que significa que cando unha persoa vai a un posto de traballo por un día, cando ten que volver a reanudar a súa prestación por desemprego, tarde máis de dous meses en volver a cobrar o paro. Por lo tanto, vostedes están condenando a moita xente a quedarse sin ingresos. E para unha axuda de 426 euros, os requisitos que lle piden vostedes son absolutamente indecentes. Porque, ademais, unha dos requisitos fundamentais é que non pode negarse a unha oferta de emprego adecuada. Que é unha oferta de emprego adecuada? Cal é o seu concepto de oferta de emprego adecuada? O seu concepto de emprego adecuado é ese emprego de formación que é o 75% do salario mínimo interprofesional, que significa que hai traballadores ben cualificados que van a traballar por 400 euros en xornadas maratonianas. Se un traballador non acepta unha oferta de emprego de un empresario pirata que os hai neste país, significa que automáticamente non poden recibir este tipo de prestacións. Por que non explican vostedes que estes traballadores, para recibir esta prestación, non poden ter en cómputo de renta de familia máis de 476 euros de ingresos e que para eso vostedes incluso computan o 3% do patrimonio, salvo a vivenda habitual? Que quere decir isto? Que é unha prestación imposible de cobrar para a maioría de desempregados deste país, o 1% solamente pudo cobrar. E nesta situación metemos máis desempregados que nunca. Vostedes foron capaces de modificar o Real Decreto do 20/2012 para impedir que moitos destes desempregados teñan acceso a unha prestación. Temos máis desempregados que nunca, pero menos gasto en prestacións de desemprego. E as que hai, máis pobre. En apenas dous anos, a prestación media se reduxo en 50 euros. Esa é a política do Partido Popular en materia de prestacións de desemprego. Por tanto, eu lle pediría que non ven aquí a vendernos motos e a decir que están preocupados por el emprego. E vou dar un dato que é absolutamente fundamental. Anuncio ano pasado de 100 millóns de euros para os planes de emprego. Realidade orzamentaria. Realidade orzamentaria. Partida maiora de fomento da empregabilidade. Dotada con 58 millóns de euros, a 1 de novembro tiña gastado solo 17 millóns de euros. Donde está o compromiso ca empregabilidade deste país? Donde están os compromisos reais orzamentarios máis alá dos grandes anuncios da gran dilocuencia e de a indecencia de presentar aquí sin ninguna credibilidade cada ano un plan de emprego? Vostedes xa non teñen credibilidade. E por desgraza, en marzo ou febreiro do ano que ven, volveremos a vir aquí a escoltar un novo plan de emprego da Xunta de Galicia absolutamente ineficaz. Eso sí, non escoitaremos as explicacións do presidente do goberno das súas tramas de desvío de fondos públicos para a formación de desempregados a empresas de amigos e conseguidores. Esas son as cuestións que vostedes deben de aclarar. E nos lle decimos, non é o momento de utilizar diñeiro público para drenarlo ás empresas en vez de aquelas persoas que o necesitan. Fomento do emprego non subvencionar as empresas as cousas que antes xa tiñan que pagar. O contrato de formación o explicou perfectamente a compañera do Grupo Mixto. Como é posible que para os menores de 30 anos a única vía que se dá é ese contrato de formación, donde ahora se permite que a 7 TES tamén fagan contrato de formación? Que ese 25% de xornada que as empresas están obligadas a dar a formación, agora apaguemos tamén o
conxunto de trabajadores e trabajadoras. E así nos observamos como nese decreto aprobado o Verdes, unha páxina enteira de diñeiro público para a formación vai, por exemplo, a Citroën. Esa é o modelo que teñen vostedes de incentivar o emprego. Os diñeiros dos desempregados, máis de 5.000 millóns de euros roubados as prestacións van directamente ao peto das empresas. E se fosen ao peto das pequenas e medianas empresas que tanto necesitan este país para generar emprego, estaríamos falando de algo que incluso podíamos debatir. Pero a realidade é que vai a aquelas grandes empresas que son as que están detrás, en moitos casos, da financiación do Partido Popular. Por lo tanto, eu lhe insisto en que teñen que mudar a súa política de fomento do emprego, que levan fracasando desde que chegaron ao goberno, 65.000 afiliacións menos a seguridade social, e insisten nun modelo que é erráneo. Por que insisten? Porque lles permite volver ás mesmas empresas que están sendo investigadas por corrupción. Por que insisten nun modelo que queda claro que está obsoleto e que non genera emprego? Vostede non deu aquí ninguna súa explicación. E máis, se eu hoxe me tivera quedado na casa leindo o que dixo fai un ano, estaríamos escuitando o mesmo, porque sigue, e comparei co discurso anterior, e foi calcado o discurso do ano pasado.